Hoxe, en Trucos para diferenciar climogramas, imos a ver a diferencia entre un clima oceánico e un clima de montañas. Vamos a ver un clima oceánico, neste caso Oviedo. Vedes que o que vai a identificar claramente que pode ser oceánico é que nunca hai aridez, ningún mes hai aridez, a barra das precipitacións nunca está por debaixo da liña das temperaturas. Podería ter por debaixo un ou dous meses e seguir sendo oceánico, pero nunca podería ter máis deso. Entón, eso nos elimina directamente todos os climas mediterráneos e todos os climas de Canarias. Co cal, o único clima co que poderíamos confundir é co clima de montaña. Onde temos que fixarnos? Pois o truco está na temperatura. A única dúbida será nas temperaturas. As temperaturas, como vemos en Xaneiro, en Oviedo, que está relativamente cerca da costa, ainda que está no interior, son de 8 grados en Xaneiro. Mentras tanto, xa en Formigal, que non está altísimo, está a 1500 metros, temos unha temperatura de 2,1 graus, é demasiado frío. E a temperatura media é de 7,3 graus, é demasiado frío. Vale, nese caso, sería de montaña si é moi frío, si vemos que supera un certo umbral a partir dos 7 ou 8 graus para arriba, vai a ser un clima oceánico.